Bos días, lectoras e lectores de Atlántico. Hoxe temos connosco a Bea Caamaño, irmá de Begoña Caamaño, homenaxeada este ano polo Día das Letras Galegas. Moitas gracias, Bea, por estar hoxe connosco. Nada, moitas grazas a vos por convidarme. Está sendo un ano moi intenso. Falábamos antes de que coincidimos en varios actos, en varios institutos, colexios. Como estás vivindo tanto ti como a familia este ano de homenaxe a Begoña? Bueno, estámoslo vivindo con moita intensidade, con moita emoción, porque realmente é un acontecemento excepcional na vida de unha persoa isto, non? E, ademais, tendo en conta que a persoa homenaxeada non pode estar aquí, é condición indispensable que non estea, pois coa responsabilidade que supón ocupar o seu lugar, representala a ela, non? Eu represento a miña familia, pero tamén de alguna maneira tento ser a voz de Begoña en todas estas cousas, non? Para que a súa mensaxe non se esqueza, para que a súa figura non se olvide. Eu vivo como unha oportunidade inmensa de trasladar a súa mensaxe, non só, o sea, que ela chegue non só a través dos seus libros, sino tamén da súa mensaxe, que me parece moi importante. Sempre aportas, nestes actos os que participas, sempre aportas, claro, unha visión que moita xente descoñece, non? Que era esa Begoña na intimidade, a Begoña nena, a Begoña adolescente. Bueno, cales son os recordos que máis cariño ganas dela nesa intimidade, nesa cercanía familiar? Bueno, recordos teño moitos, claro. A ver, nos tivemos de todo, tivemos como todos os irmáns, é dicir, había momentos maravillosos e momentos tamén moi duros, claro, que tamén pelexábamos como todos os irmáns, non? Eu lembro sempre, para min, eu teño dentro de min unha Bego grande, o sea, e é grande, non grande agora polos seus logros e tal, non? Sino por como era xa de pequena, como era unha nena que pisaba forte, que tiña esa presenza tan importante e a min maravillábame, o sea, ela era un ano maior que a min, pero era bastante máis alta e bastante máis grande que a min, o sea, eso tamén axudaba a que eu a vise como grande, pero sobre todo non polo volumen, sino por esa capacidade súa, exacto, ese carácter tan potente, esa presenza que tiña ela en todo, dende moi cativa, non? E iso é o que eu máis lembro o sea, o que me acompaña a min, non? Eu penso en Bego e nos vexo camiño do cole, o sea, eu camiñando ao lado de alguén e eu con ese orgullo de ir ao lado de alguén tan grande. Que bonito. En que momento na familia sois conscientes ou atisbades que, bueno, que había unha escritora detrás, que había unha xornalista detrás de Begoña? Bueno, unha xornalista, a ver, hai moito tempo de diferencia entre un despertar e outro, non? Unha xornalista, pero en calquera dos casos eu creo que ninguna das dúas cosas fomos quen de intuílas. Ela nunca mostrou unha vocación polo xornalismo, de feito, eu creo que ela rematou sin ter un camiño decidido, sin ter unha vocación por ningunha cousa en concreto, non? E o estudio de magisterio foi unha cousa circunstancial. Pero, bueno, ten a oportunidade de achegarse ao xornalismo e aí ela desperta, namora e atopa o seu lugar para sempre, non? E coa literatura, pois foi un pouco, igual foi algo que ela fixo pola calada, o sea, ninguén sabíamos que ela estaba escribindo, en realidad, e desde logo na familia ninguén. Os meus pais sí que lles presentou o escrito antes de ser publicado, pero xa completo, sin eso, e eu, desde logo, non tiven acceso hasta que o libro estivo publicado. Sí. Eu, a primeira vez que lín a Begoña Caamaño foi, como o resto dos mortais, co libro xa publicado, non? E eu lembro o abrallo absoluto primeiro da conciencia, o sea, de ter escrito algo e logo de ter escrito aquilo, non? Eu permanecín abrallada moitísimo tempo, non?
Despois é verdade que unha vez que xa está aí e xa empezas a falar, xa eres capaz de falar deso e xa empezas a recibir tamén outros inputs, no? Pois empezas a pensar e é un pouco como, claro, no? Claro, tiña que ser, o sea, si a fantasía habitouna sempre, a lectura, os relatos, os datos estiveron nela sempre, a escrita, aínda que non estivo de maneira novelada, nin poética, nin así na súa vida, sí, a través da súa profesión, sí que estivo, non? E entón, ese mundo interior de Bego, ao final, pois tiña que ser, aí estaba, non? Aí estaba, exactamente. Precisamente falabas de que nunca tiveras esa conciencia, tamén o decía nunha destes eventos, o comentaban Alfalla, que pois no Instituto Colla había unha revista pois que non participaba e tal, non? Hai arquivo de Begoña Caamaño na casa, de cousas que deixara... Hai, claro, hai arquivo, pero non hai, é dicir, o que hai neses arquivos, hai moita documentación para as seguintes novelas e o que hai son esos textos que logo que imos coñecendo agora, pois textos que escribiu para unha manifestación e un acto ou as cosas que logo publicou nos artigos e eso. Inédito hai pouca cousa. Están, o sea, as súas presentacións, das que só temos a oralidade, non? Pero sí que están nos seus arquivos e que penso que agora a Academia as vai a editar como é o que vai a entregar o día 17 de maio, non? Esos un par de textos que ela utilizou nas súas presentacións dos libros. Que bueno. Tamén outra, perdona que tire tantas cousas que xa dixeches, porque constíamos en tantos actos que me sirve para tirar da lingua. Comentabas no Castelao unha vez, dirixíndote a Rapazada, que me pareceu moi bonito tamén que dirixas a mensaxe aos adolescentes, dicías que Begoña sentíase en ocasións como un parruliño feo. Bueno, por que esa sensación? Porque tamén falasme desa presencia grande, de carácter potente, pero tamén desa faceta de parruliño feo. Claro, é que non é fácil ser desigual aos outros, non é fácil. Entón, ela non só polo seu comportamento, sino tamén polo seu pensamento. E como sempre foi unha muller coherente, sempre actuou como pensaba. Era unha muller moi libre, e o era en todos os sentidos. Tamén en relación coas relacións do amor e eso, e ela era moi libre. Entón, a xente non sempre entendeu moi ben, non sempre entendeu ben a Begoña. Nin por esa forma de manifestarse na vida, no? Estas personas que aparentemente son tan seguras están cheas de dúbidas e de pensamentos e de contradiccións tamén, no? Entón, ela sempre tivo, pois era grande, sí, e iso tamén era raro, unha muller tan alta, tan así, tan diferente das outras, no? Pois eu quero participar nos xogos dos rapaces e quero, o sea, que non me exclúa ninguén, no? Eu estou aquí para facelo en igualdade, entón, bueno, pois pode ser un pouco marimacho, o sea, quero dicir, desde pequena todo o mundo tende a etiquetar as persoas que somos distintas, entón, ti non atopas iguais e ademais a xente te etiqueta con moita facilidade, non? Entón, claro que houbo sufrimento tamén na súa vida por ese sentirse diferente, o sea, imagina, non? Non poder... Entón, bueno, isto me parece que é moi importante que os adolescentes coñezan, non? Que efectivamente non é ver solamente o lado triunfador, sino que detrás deso se esconden moitas cousas que implican sufrimento e que entón entendan que sentirse diferentes e ser diferentes non é malo, que é simplemente unha maneira de ser e de estar no mundo, e o contrario, pode ser hasta revolucionario, non? E que é importante manterse firme nesa maneira exactamente e expresarse coa voz, non? Nesa diferencia, porque eso supón crecer, eso é medrar e eso é axudar aos demais a ver que a vida pode ser de outra maneira, a transformar o mundo, non? Claro. Moitas das mensaxes que nos trasladas, que trasladaba naquel momento Begoña Caamaño, están moi de actualidade, hoxe. Non caduca Begoña Caamaño no tempo, non? Esas mensaxes de feminismo, de igualdade, de loita. Claro, eu creo que non só non caduca,
sino que é cada vez máis actual. É dicir, se todo aquilo que ela xa se formulaba e se plantexaba hai máis de 20 anos, pois, hoxe en día, madre mía, no? O que ten que ver co xornalismo, coa profesión, vos o sabedes mellor que ninguén, no? Que este momento é un momento durísimo para o xornalismo, no? Xa non é solamente hai que contar a verdade, sino que hai que pelexar contra as desverdades que se contan, non? Que parece mentira, non? E logo, pois, no feminismo e no activismo, a min tamén me gusta moito, por exemplo, que saben os rapaces hoxe en día do antimilitarismo? Nada. Que saben da mili? Que saben dos insumisos dos rapaces que afrontaron penas de cárcere por non facer a mili? E isto, claro, como non o contamos, os nosos rapaces hoxe en día non o saben. E que importante é sempre que haxa alguén que dea un paso e que dé voz para que as cousas cambien. O mellor, teríades que seguir indo a mili e seguir facendo servicio militar se estes rapaces non houberan enfrontado o que enfrontaron, non? Entón é moi importante contar as historias como foron, para que a xente saiba como dende a sociedade civil é moi importante cada paso que unha persoa poda dar e cada paso que a sociedade en colectivo dea, é moi importante estar e participar e poñermos a nosa voz sempre. Bueno, sempre temos o risco de que a historia que é máis recente tuveras que hacela tamén porque pensamos que ainda non é historia, non? Sí, claro, efectivamente, eu creo que sí, eu penso na cantidad de cosas que os meus fillos non lles contei nunca, efectivamente, porque claro, foron épocas da túa vida que non consideras relevantes e agora te das conta de que efectivamente, o sea, claro, que agora te das conta da idade que tes e do tempo que leva pasado e que efectivamente hai momentos históricos na vida dunha persoa, non? Que é importante destacar, sí. Tamén falabas outro día de Begoña non quedarnos neste ano das letras galegas, de que perviva o legado, non? Que podemos facer para manter vivo ese legado de Begoña Camaño? Pois eu creo que temos que ler, e ler os seus libros, por suposto, porque é maravilla, o sea, é literatura con mayúsculas, penso eu. Creo que debemos ler os seus artigos e creo que hai cosas das que ela di que deberían formar parte do ensino, o sea, que non deberían esquecerse, non? Mensaxes que hai que revisar, que hai que estudiar e dos que todavía queda moito por estudiar de Begoña Camaño, e creo que esa é a importancia tamén precisamente deste nomeamento, non? Que a partir de agora os seus libros levan publicados moitos anos, non? Pero están aí, se van transmitindo del boca a boca simplemente, non? E creo que isto é o que va a permitir que a súa figura e a súa literatura dean un salto, se posicionen noutro sitio e que a partir de agora sexa máis estudiada e máis tida en conta en moitos ámbitos. Beatriz, moitísimas gracias por ternos acompañado en Atlántico e a seguir disfrutando deste ano de Begoña Camaño. Moitísimas grazas a vos. Gracias.